Boa, xente de ciencia, atopámonos nun dos lugares máis emblemáticos da cidade da Coruña, a Torre de Hércules, o faro en funcionamento máis antigo do mundo, patrimonio da humanidade dende 2009. Pero ademais do seu valor histórico e monumental, este espazo agocha unha riqueza florística, faunística e paisaxística que o converte nun dos puntos quentes de biodiversidade da cidade. De feito, foi merecedor no 2019 dunha figura de protección ambiental, ENIL, cuxas siglas significan Espazo Natural de Interese Local. Viaxaremos por dous tipos de ambientes costeiros ben diferenciados: a matogueira atlántica, costoxos e as queirogas, entre outras plantas; o cantil, e analizaremos a zona de transición entre estes dous hábitats. Estudaremos tamén a problemática desta planta invasora, a erva do coitelo, que ocupa amplos espazos onde non debería estar. Neste mapa podedes localizar os puntos que eliximos para realizar as grabacións que veredes máis adiante. Estudaremos estes ecosistemas dende unha perspectiva botánica, pero integrando o resto da paisaxe e os seus habitantes, como este macho de chasca, xa con poliños polo mes de maio. E sen esquecer os factores ambientais que definen a paisaxe, como o vento, ao que a erva de namorar está perfectamente adaptada.